querido que temos hoxe por diante, por favor. Moi bons días, familia. Que tal? Como estamos? Espera un segundo, xa verás. Empezamos no forno porque temos que poñer o calor convencional, enriba en baixo, sen aire, pero a 220 graus, vale? Así que 220. Dalle un pouco pa aí e témolo listo. Xa está que encendo este forno, porque imos facer unha receita que xa veredes, opera. Ides pensar que estou tolo de todo, porque vou facer o arroz no forno, pero vou no cocer no forno directamente. Non o vou acabar para facerlle unha película crocante, estas cousas que facemos por aí. Non, que tamén se fai que hai fideuá, por exemplo. Non, imos intentar ter unha vaporeira de arroz como teñen os asiáticos na casa. Con que? Con noso forno, porque moitas veces nós non temos esas máquinas que teñen por ali. Eles tampouco teñen os fornos de leña que temos nós, nin as cociñas de ferro, non pasa nada, pero o que temos que facer é darlle un pouco o miolo para intentar empregar o que temos na casa e facer unha receita que quede perfectamente igual que se estuviéramos en Asia. Así que, moi bons días a todos que xa vos lo dixen. Espero que estedes con moitas ganas de ver como vai o esta cheboi, porque temos arroz frito con luriñas. Mirade por aquí, un pouquichiño de caldo. Neste caso temos caldo de polo. Xa vos dixe máis dunha vez que máis o polo, máis o mar, creo que casa moi ben cando facemos guisotes, vale? Pois temos un pouco de caldo, temos as luriñas. Mirade por aquí que chulas están, ben limpiñas xa. Que imos mariñar un pouco e despois van pa dentro. Sabedes que estos son moi pouco tempo. Un pouco de azafrán. Temos por aquí uns copos de chile, temos xenxibre, temos allo, temos ovos. Arroz frito sen ovos non pode ser. Temos un chisco de limón, un chourizo. Toma aí, isto dos xaponeses, nin dos indios, nin dos chinos, nin de nada por estilo. E temos por aquí tamén, un pouco de viño de Xerez, aquí algo de aceite de sésamo, un pouco de soia, para darlle tamén ese toque internacional, e un chisco de arroz. Eso non era o de... Como se chamaba? Bola de Son dragón. Goku! Bola de Pero dragón. como non coñeces a Sí. Son Goku? Pero vamos Sí, a ver. home. É verdad que Kamehameha non dicía onda vital xa. Sí que oía. Cantas oriñas eu pasei vendo Son Goku, Dios mío. Bola de dragón, din por aí. Moi bons días, Lidia, que tal? Bos días, Iván. Ahora mesmo estou triste porque que non entendas o Kamehameha. Son Sí, home. Goku é un líder na miña xeración. Un líder total. Eu quixen ter o peinado de Son Goku en algún momento e ainda o teño algo así parecido aquí por riba no flequillo. Eso tamén da mesma época eran Oliver e Benji, que tardaban 3 capítulos en chegar a outra portería. Polo menos, é que sabes o que pasa? Que o campo, ti sábelo que es da miña quinta, o campo era así, estaba bombao, macho, non era increíble, esos dibuixos eran increíbles, pero, vou dicir a verdade, cando chegou a tele, casi encor a miña retina, empecé a ver os dibuixos, teño un gran recordo de Son Goku e de Oliver e Benji e de todas estas cousas. Pero hoxe estamos nun programa de cociña, así que mira o que temos por aquí, arroz frito, por eso do Kamehameha. Porque é verdad non que... fiaba eu. No, claro, xa vexo. E logo Son Goku que comía cando llaman unha comía malleira. luriñas. Empezou a comer luriñas e comía moitísimo arroz. Arroz frito, arroz vaporizado, estas cousas. Nós imos facer o arroz frito de toda a vida, que moitas veces a xente pensará que é o arroz tres delicias este. E non é o arroz tres delicias, porque eso é unha europeización desas cociñas asiáticas. E o sí que é certo é que Indonesia, China, Japón, Corea, India, todos teñen como fío conductor o arroz. Da igual que lle botes un pouco de kimchi no lao, o tofu de China, o kimchi é coreano, por exemplo, e tal, que empeces a coller cousas de outras partes. É certo, non, pero todos teñen arroz polo medio. India cos seus curris, vale, o curry verde que é tailandés tamén. Entón, o que imos empregar nós hoxe é, pois, coller esa localización, vale, asiática e intentar traer para aquí e como faríamos na casa algo que se parezca moi ben, porque o arroz, nun arroz frito ten que quedar enteiro. Moitas veces, enteiro, ben melosiño, pero enteiro. Entón, hoxe imos facer unha cousa extraña que che vai gustar, xa verás. Imos intentar que esta ola se converta nunha vaporeira, vale? Entón, isto imos facer da seguinte maneira. O primeiro que imos facer é nacarar ou selar un pouco o arroz, que moi probablemente non, xa che digo eu que non o fan eles, vale? Pero nós imos facer, porque eles tamén empregarán un arroz igual máis glutinoso, pero nós temos bomba na casa e quero que vexades que con un arroz bomba tamén se pode facer perfectamente. Por lo tanto, ímolo selar, collemos allos, por favor, ímolo selar cun pouco de allo, xa aromatizando ben este
este arrociño, ides ver que cousa máis sinxela, ou un pouco de aceite que vaya ben, vale? Isto que non se xa desrácanos nesta primeira liortada porque precisamos que quede ben soltiño ese arroz, vale? Entón, mira, o que fago eu é o seguinte, darlle unha trebellada a estes allos, vale? Un pouquiño, simplemente para que, xa sabemos, quiten un pouco máis dese sabor e que se empecen a facer neste aceitiño, vale? Neste aceite imos nacarar o arroz, como vos dixen, e ademais, temos o arroz por aquí, uns 300 gramos, máis ou menos. Por que digo 300 gramos hoxe que nunca falo de cantidades, Lidia? Porque hoxe é importantísimo que eses 300 gramos vayan acompañados de 450 de líquido, neste caso de caldo de polo, vale? Na mesma proporción, se foran 400, 600, vale? Dame igual. Empeza a fiar, pero que ten que ser importante, porque nós precisamos que isto quede nun punto correcto, exacto. Porque despois, toda a traballada desta receita hoxe é intentar que ese arroz quede dunha maneira perfecta para que despois poda facer o ovo unha camisa e recubrir ese arroz e non se machaque, non quede unha papuxada, vale? Ti cando ti sei que viaxas, cando vas comer un pad thai, dis, este noodle está como medio crocante, por que? Se na casa un minuto de máis xa me rebenta todo, pois algo farán, fano ben. Entón, eu o que quero que nós vexamos tamén que se pode facer na casa unha cousa destas. Así que 450 de caldo de polo e 300 de arrociño. E imos facer unha cousa, vale? Para seguir aromatizando, con pele con todo, imos darlle unhas lavazadas tamén de xenxibre. E un pouco igual me quedo despois eu para facer tamén unha cousiña que quero mariñar as luriñas, vale? Sí que é certo, eu viaxei algo por aí, nunca vin o arroz con luriñas deste frito, pero é que máis dá? Polo, luriñas, verduras, sí, con tofu... lagostino, sí. Con lagostino, moi xusto. É que o polo e lagostinos é a mezcolanza mítica dese pad thai de tal, é certo. Vale, mira o que facemos. Metemos tamén, vale, ese xenxibre e collemos ese arrociño. Xa está dándolle a subiada, ese aceite a eses allos, polo tanto aquí empezamos nós a xogar. Mirade como vai a historia. Quero que isto cambie, moitas veces cando falamos de nacarar, vale, é un término así un pouco extraño, hai xente que di tostar. Cando se fan os risotos, os italianos, por exemplo, fan moito o de facer esa primeira, quitarlle humidade ao arroz en seco totalmente. Moitas veces se vedes programas de cociña ou tal, ou a outra xente seguides, ou que pensade, por xente que está por aquí, non verás o está chevó. O está chevó sempre, despois outras cousas se queredes tamén, vale? Pero fan o de poñer o arrociño durante a 60 grados 70, un lume baixo, e quitarlle humidade. Nós non facemos eso, nós o que facemos é darlle unha selada bonita que empeza a cambiar de cor e directamente aquí, cando empezan os primeiros, casi como os fideos, vale, a coller un pouco de cor, nunha fideuá, pois hoxe o arroz colle un pouquiño de cor e o que fago eu é meterlle este ruxe-ruxe. Estás empregando unha ola ancha con intención, entendo. Exactamente. Bueno, isto é como todo. Aquí moi seguramente deberíamos tamén empregar, se hai alguén quere algo de viño, que eu teña aí un pouco de fino xerez, pero hoxe o viño vou non meter noutra parte. Si ti xa verás como vai a historia. Vale, aí a última hora ainda vamos a mollar un pouquiño. Vale, según ferva, que isto é moi importante, según ferva, deixa por aquí que teño, que vai ferver xa, isto vai ir directamente, mirade como empeza a ferver, baixo o lume pequeno, e voulle meter dúas destas bonitas. Aí e aquí. Vale, perfecto. Porque agora, a canto puxen o forno? A 220, non? 18 minutos. 220. Isto fervendo. Apagamos e o que fago é tapar. Vale? Cuidado, se me vou queimar. Isto como case sempre. Apiamos ben por aquí. Eso é. Isto te de cuidado, porque o aluminio protéxete algo, pero non moito, O sea, que te de cuidado nestas liortadas que facemos, porque isto é... Pero afiamos, mirade, eu desta maneira, vou facendo así, e creo que faga ese vapor por aquí tamén, vale? Cerramos ben por aquí, sen queimarnos, xa vos lo dixen, tede moito cuidadiño, taca, e collo, por favor, tens que axudarme. Sí, quero que me xa sabes o que quero que me fagas, non? Aí che vai, veña, quero que te vollas ben, así me gusta, todo posto. Vamos para ali, veña. Imos logo, acompáñanos, David. Isto que estaba a ferver, que está no seu sitio, con pouquísimo, vale? Auga, caldo, para o que sería un arrociño normal, colocamos ben aí que se tape, pa dentro, e témolo listo. 20 minutos, vale, máis ou menos, 18, máis ben, vale, para que teamos na cabeza. Depende do teu arroz. Eses 2 minutos,
A 2,20 pódense notar se calculaches mal o caldo, vale? Importante. Veña, agora imos facer unha cousa, como colle a tábua. Perfecto, e se me pelas un pouquichiño de xenxibre, maravilloso, maravilloso, porque aquí vamos a levar nosotros as nosas cousas. Veña, pois colleme tal. Que queres? Un cunco. Un cunquiño para ti. Vale. Aí o temos. Vale, ahora o único que temos que facernos é mariñar un chisco estas luriñas, vale? Polo tanto, mira o que vou facer. Vou cortar directamente por aquí, e isto como sempre. Teño as luriñas ben limpas, vale? Entón, imos facer hoxe unha traballada, hoxe que quero que queden chuliñas. Imos facer así, como unhas láminas así. Porque despois van rizar un pouco e van ser maravillosas. E isto, uno collendo xa para un bol, e aí voulle poñar un pouco de xenxibre, un pouco deses copos de chile e un pouco de reladura de limón. Nin máis nin menos, vale? Así que, mirade, isto vai así. Pensade que agora a xente o que fai é ter o arroz vaporizado. Dicía o das casas asiáticas e tal, porque en casi todas as casas, como por exemplo aquí na súa momento, houbo unha lareira e había unha fiolleira, vale, unha trepia na que se facían tal, ali tamén hai unha vaporeira que se fai sempre o arroz, vale? Como vos dicía, acompañan sempre, pois prácticamente todas as comidas cun chisquiño de arroz, fan ramen, fan de tal, pero sempre hai por aí polo medio. E cando falamos de acompañar, estaba eu pensando que a receita ten moi boa pinta, moi boa tal, pero seguramente nun menú do día a día, Lidia, pois debería ter algún complemento máis, algunha verdura máis. Como farías ti, veña? Estaría ben complementar con un primeiro prato baseado case 100% en vexetais, non? Vale. Que poderíamos facer, por exemplo, un primeiro prato de pois unhas verduras ao forno, uns pementos asados, por exemplo, Pementos asados maravillosos. Ou cebola, ou o que Mira que che gusta a ti o tema da... Eso é como a escalivada. Gustache tal, está boísima. Pareceme moi práctico facer verduras ao forno. E máis pódese facer, en serio, hoxe mesmo, cando empregas o forno, en cantidade, e quedan aí... Na bandexa de abaixo, pois, antes de meter o arroz, podemos xa estar facendo as verduras e despois meter o arroz. É unha pregunta, canto podería estar na neveira esa escalivada, se está ben con un pouco de aceite e tal, canto tempo? Mellor non máis de 3 días. Non máis de 3 días. Pero podemos conxelala o primeiro día. Vale. Podemos conxelala por racións e despois calquera outro día, pois desconxelamos. Vale, isto colledo na casa, que estamos moi afeitos, que isto é importante, temos a Lidia aquí para algo, que é moi importante. Moitas veces deixamos eso aí, dentro de 5 ou 6 días non ule mal, non cheira. Bueno, igual non che pasa nada, é verdade, porque se está ca cadera de frío, pero mellor, non? Exacto. Pero mellor... Estamos falando de previr. Conxela esa ración en bolsiñas, onde queiras, en nos teus, nun recipiente adecuado para conxelación, por exemplo, e tira millas. Vale, quero máis cousas, se non me gustan as verduras asadas, que lle boto? Unha crema de cabaza asada, por exemplo. Unha crema de cabaza. Aproveitando o forno tamén, podemos facer unha crema de cabaza ou de cabaciña. Maravilloso. Vale, aí estamos aproveitando todo o rato de cabaciña, tamén valería, ou moitas veces estamos moi pouco acostumados. Aquí xa fixemos tamén sopa de cebola, sopas de allo, tamén vale tal. Unhas verduras a grella tamén. Alguna salsiña, unha salsa romesco, algo así. Estabasme tardando, en serio, que estabasme tardando con esa historia. Unhas verduras a grella, amigos. Mira, vos, na casa, se temos unha pranchiña destas que fan dibuxiños tamén, que ainda quedan ben chulas, e tal, e metemos agora 4 ou 5 verduriñas aí, mentre se vai fai o arroz, unha cousa e outra, despois facemos o arroz frito. De feito, unha das cousas que moitas veces falamos, Lidia máis eu, neste tipo de receitas, que é pois unhas cousas máis importantes é pois un pouco aproveitar todo o que estamos facendo, igual que o forno, unha cousa despois. Cando falamos tamén de aproveitar tempo, que é tan importante para nós, que sempre falamos, e sabemos que falamos porque a vos importa moito, unha das cousas máis importantes é, por exemplo, ter o arroz feito xa. Ti podes facer o arroz e ter o arroz vaporizado 3 días tamén che agarda na neveira. Pois imaginade que esta cousa o día por a mañá, porque hoxe, unha cousa que non dixen, afiando con isto, hai que arrefriar ese arroz. É dicir, eu agora vou esperar esos 18 minutos, mentre isto vai mariñando, e a refriar ben o arroz para despois empezar a facelo. Por que? Temos que como cortar a cocción, algo parecido. O sea, que esos 18 minutos son bastante importantes, vale? E unha vez que teñamos o tal, quitámolos, pasámolo para un recipiente, para un cunco máis grande, para que rapidamente todo ese vapor se pire de aí, enfriamos rapidamente ese arrociño para que despois todo quede no seu punto, porque senón vai ser moi complicado que ese ovo, esas cousas vayan no seu sitio, vale? Veña, isto, un segundiño de nada, facemos por aquí, e o que vou facer eu, que teño xenxibre, moitas grazas, por aquí, temos isto tamén, e o único que fago eu é, mirade, aquí, para que se vayan mariñando pouco a pouco, un chisco de sal,
un chisco de pementa e un chisquiño de aceite. Isto vai para aquí xa. Un pouquiño de aceite. Recordamos que están ben sequiños, é moi importante. Eu sequeinos antes. Se ti non os secas, vale? Coidado porque che van a empezar a saltar e a subiar aí. Vale, isto que vou facer é cortalo ben pequeniño. Moitas gracias. Xamo casi só che faltou picarmo perfectamente. Veña, eso aí, que tamén o picares. Se cho mandara tamén o picabas. Veña, isto opcional. Hai xente que lle botaría allo. Eu, como xa leva bastante allo ali, e o allo vai a dar toque, e ese xenxibre, cando se coce, tamén vai hacer unha pequena infusión. O outro día estaba mal da gorxa, aquí a nosa Nutri, estaba un poquinho mal da gorxa, metíchelle unhas infusións de xenxibre, metía medo, Dixen, vas que ben mexar, caían. Sí, non? Que ben caían, sí. Claro que sí. Mira, dime. moitas veces falase moito de mellorar hábitos, ¿no? Cando falamos de alimentación, bueno, pode ser mellorar hábitos en xeral, non só alimentarios, pero ahora falo especificamente de alimentación, non? Falamos de non facer dietas e mellorar hábitos, non? Sí. Pero, despois na práctica, que é eso de mellorar hábitos? En que consiste, non? Porque moitas veces, mira, ti imagínate que eu quero sacar o carné de conducir e fago as prácticas cunha bicicleta. No, eu fago as prácticas a bicicleta, unha vez manexo a bicicleta... Vas mal, sí. Presentame o examen e plántame un coche. Iríamos mal, sí. Vale, eso non funciona, non? Non vou a saber manexar o coche. Pois isto faise moitísimo cando queremos mellorar hábitos alimentarios, practicamos con dietas ou excluindo alimentos ou facendo, digamos, prácticas, normas, as que sexan aquí, que non imos a facer despois, non? Pois plantexamos, non, isto fago durante un tempo para conseguir X obxectivo, normalmente adoita ser baixar de peso, pero poden ser outros obxectivos, non? Sí, sí. Para despois facer outra cousa, non? Pois, por exemplo, voume quitar isto, pero é para conseguir este obxectivo. Despois vou a incluir estes alimentos que estou quitando. Pero claro, cando se incorpore non sei como incluílos na miña alimentación, que sentido ten facer algo diferente na nosa alimentación para conseguir un fin que non vai a ser o que vamos a facer despois. Exactamente, algo que non vai ser duradeiro no tempo, non? O sea, que moitas veces falas deso, a importancia de que un hábito sexa duradeiro no tempo, porque senón non é un hábito. Claro, incluso, por exemplo, evitar celebracións, festas, familiares, non? Como estou facendo isto específico, pois evito ir a esta comida, evito ir a esta cea, pero é que a vida vai a seguir tendo ceas, comidas sociais, celebracións, xuntanzas, e hai que saber enfrentarse a él. E menos mal, non? Que hai ceas, xuntanzas que podemos dar, porque senón, pa que vimos aquí? Porque moito, isto escoita, a mí encántame traballar, vale? Porque tampouco son dos que di, eu estaría tirado todo o día. Non estaría tirado todo o día, pero se non traballara, estaría facendo cousas, E unha das cousas máis importantes que faría sería compartir ca miña xente. Ir a cear, ir a trotar, ir a pasear, ir a coller cogumelos, escoitar, que tamén me gusta escoitar, que me escoiten, pero compartir. Entón, eso das ceas, isto tal, cando eu vexo a xente, non podo, se é por cartos é outra cousa, vale? Que teño outro colega que tal... Non te cae ben a compañía. Isto tamén pode ser. Ando chungo de cartos. Rula, estabas chungo de cartos ou caioche mal? Caioche mal, a ver se vai porque lle caía mal o calor. Pode ser. Eso é cuidado tamén, xuntarse con xente que te fai ben. Ni se chocor, eso por suposto. Bueno, eso é importante das compañías, non? Que cando somos pequenos os pais moito nos din, cuidado cas compañías, dime con quen estás e direi quen eres. Bueno, eso é unha cousa tamén importante. Bueno, vale, fagamos caso un pouco do que vai falando, ter un pouco de importancia neses hábitos e tal, e non facer, como digo eu, moita moda. Isto, mariñando con aceite, con sal, con pementa, con eses chiles de copo, de copos de chile, e un pouco desa reladura de limón, esperamos 10 minutos que lle pode quedar a eso, temos que enfriarlo un pouco, entón en 20, nun chisquilichasqui, estamos aquí e acabamos receitón asiático. Veña que teño xa esta tixola ben quentiña para empezar a dar o salteado, o rustrido perfecto para estos chipis. Así que vou coller isto por aquí, estas luriñas son unha auténtica maravilla, e sempre en dúas partes, mirade. Aí, unha por aquí, e dentro dun segundo a outra voltiña, vale? Así, vamos facendo todo no seu sitio. Acordade que xa teñen un pouquichiño de aceite, polo tanto non é preciso agora botarlle moito máis aceite aí, temos controlado todo isto e mentre estás fai esa primeira salteadiña que non é nada, mirade que rápido vou eu, cólleme o viño, por aquí, eso é, vale. Xa o teño, é un chisco de viño de Xerez, sempre, cortando un chisquiño de nada, eso é, levantando un pouco todos os saborciños, e xa sabedes o que digo e o que penso sobre este produto. Canto menos o toquemos, moito mellor. Mirade, mentras isto fai 30 segundos máis, o arroz, vale? O arroz queda
despois de soltalo, abrilo un pouco, quitarlle allo, xenxibre, demais cousas que teña por aí que lle puxemos para aromatizar, con nada de sal prácticamente, mirade como queda este arroz. Mira, solto, soltiño, perfecto. E se poñemos aí a afiar a cousa e damos unha volta e esmagamos un pouco, imos ver, isto xa afiar, igual nas casas non vemos, pero vemos aí como unha puntilla branca. Inda non está cocido de todo. Por qué? Porque ímolo acabar agora, no noso wok xunto con todos estes ingredientes. Esto fora, metémolo aquí, perfecto. Primeira volta dada. Agora sí, como temos un pouco do rastroxo desa luriña, damoslle un chisquiño de aceite, deixamos que quenza e empezamos con outra cousa. Mirade, por aquí, un par de ovos, rapidamente. E unhas febriñas de azafrán, vale, pa dentro. Así, rapidamente, isto facémolo así. Mira, retomando o tema de antes de mellorar hábitos, sí? É importante que era hábito que nos plantexemos cambiar, que nos plantexemos ao principio, antes de comenzar, si é algo que nos vemos facendo no tempo. Vale. Si, eso quedou máis ou menos claro. Se podemos, canto podemos aguantar con eso, non? Claro, porque senón, pois cambiamos. Por exemplo, o mellor, para min pareceme cómodo levar ao traballo un plátano, non? Pero o mellor para outra persoa é algo forzado porque dalle, ou que se vais a esquecer de levar a foita pola mañá, ou porque dalle vergoña comer diante da xente, que decir, hai que ter en conta todo isto para plantexar un plan B. Hai miles de opcións, non? Vale. Deixame un segundo que me quitache o viño. Ai, amiga, ti, como non és amiga do viño, quitas o viño, home, claro. Dalle, non te preocupes. Por exemplo, te imagínate que para mellorar hábitos, eu plantexome tomar sustitutivos de comidas, que sabes que hai produtos que sustitúen as comidas. Sí. Pero que eu o día de mañá quero comer. Vale. Vou a comer. O sea, que claro, que cando pedís sustitutos estes geles, batidos, pastillas... Hai batidos, pastillas, hai formato, pois, tableta, barrita, que substitúen unha comida, pero que non queremos substituir comidas, queremos comer. O día de mañá imos a comer. Non nos vai a servir para aprender a comer, nin para mellorar hábitos, non? Pero moitas veces o argumento é, bueno, pero isto é algo que fago temporalmente e despois xa comezo a comer mellor. Bueno, vale. Por que non comezamos a comer mellor xa? Por que non facemos as prácticas co coche e non ca bicicleta, non? Evidentemente, vale. Sei por onde ibas antes afiando, en plan, por que non fago xa as cosas como teño que facer? Por que non me ordeno? Pero se igual é mellor ir a un profesional tamén a veces, non? Claro. Pero bueno, profesionais hai de todos os tipos, todas as casas, hai intereses comerciais sempre detrás, xa sabemos. Hai profesionais que teñen intereses comerciais detrás, non? De feito, unha boa... Bueno, non é sempre así, pero si o que te está recomendando a persoa, o profesional, o vende o propio profesional, igual desconfiemos, Vale, se a marca é Mariñas e tomas pastillas Mariñas, ten cuidado, non? Bueno, eso tamén é unha cousa certa, O sea, en serio. Un segundo, Lidia, porfa, vou facer unha cousiña aquí eu. Que isto creo que queda máis ou menos claro, pero eu necesito que a xente agora vexe un pouco por onde vai a historia. Primeiro, estaba aquí agora movendo esta historia cun chisco de sal, que son os ovos. Quero que teña esta especie de fluidez, vale? Non batimos nin de máis nin de menos, non moita espuma. E agora, aí o que fago é un chisquiño de nada de aceite, que xa podría ser de sésamo, pero así controlo máis, e... Acordades cando facemos unha tortilla francesa de toda a vida? Vale, pois isto é o que imos facer agora. Rapidamente. E cal é o truco real dunha tortilla francesa? Removela durante todo o rato para que quede moi rezumenta. Polo tanto, eso pa aí. Mirad o que facemos rapidamente. Saco de lume xa. E isto móvese dunha maneira tal que así. Mirade que fai unhas películas, por eso é a gracia do ovo. E ves que está aínda sen callar? Ben, perfecto. Pois agora o que precisamos é con lume, aí... é empezar a botar o arroz aquí. Mirade, esta é a historia dun arroz frito. Isto cando vas polos postos da rúa, por ali, e cando ves a xente que ten unhas lumiadas, ten uns fogos aí e empeza a facer con ovo, son auténtica maravilla. E eu, que me perdonen, por favor, por lo que vou facer agora, que é algo parecido, vale? Pero intento que se asemelle o máis posible que nas vosas casas estemos nese puntiño que nos pode dar esa comida da rúa, esa comida que tanto mola por aí e que é algo tan significativo. Por lo tanto, mirade agora o que se fai. É empezar a amalgamar directamente isto, baixamos lume e temos que empezar a toquetear. Por que dixen antes que ese arrociño, de feito vou collera de madeira, que ese arrociño tiña que estar enteiro. Vete botando un par de culleradas máis, porfa. Porque aquí ven o xeito. Ali eles soliños, non son tan tontiños como a mí. Eu preciso de Lidia, non pasa nada, é que xa me acostumei a ela. E aquí
aquí che vai. E agora, dalle aí un momento. Eso é, un par delas máis. Veña, que eso ven o coll. Aí estamos. Non paramos con ese lume forte de que se escoite isto, vale? Queda así, perfecto. Así, vale, xa está. Non pasa nada. Vale, si escoitas isto, traimo o chourizo. Meteo aquí tamén, pa dentro, así, dun golpe. Veña, esa grasiña vaime axudar a que esta maravilla, bueno, isto se ve algún tailandés ou algún xaponés o de botarlle chourizo, eso meteo seguro. En Chinatown van a empezar a botar chourizo nas historias, xa verás. Vale, e agora, seguimos. Escoitade todo o tempo, sen parar de traballar. Mirade que porque ese arroz estaba ben feito, non estamos aplastando absolutamente nada, que senón, se o cocéramos demais, agora isto sería unha tolemia, sería unha papuxada, como digo eu. Vale, seguimos aí, toqueteando perfectamente. E agora sí, chisquiño de aceite de sésamo. Moi pouco, sempre moi pouco, vale? E isto tamén, un pouco de soia. Sempre polos lados, vale? Nada máis, non quero máis. E agora, damos a última batida de todo. Queda aquí un pouquiño de ceboliña fresca ou algo de perexil, algo vamos de meter, algo vamos de meter. Pero, de repente, chega tamén este momento máxico. Mirade. Un pouco, porque isto vai ser como 2 racións, 3, e outro pouco, vou facer outro pouco, e mirade. Aquí, un pouco de auguiña. E aí, seguimos remexendo e temos arroz frito no estache bo, pero máis asiático que nunca, ollo. Mira como chega todo isto, vale? Esa soya, deulle un chisquiño de sal, un pouco por aquí tamén, ese chourizo tamén lle va a dar e nada, chisquili-chasqui, verde por riba, e a papar. Como cheira, macho. Hoxe cociñamos arroz frito con luriñas. Comezamos dourando o arroz xunto cun par de dentes de allo, xenxibre e un chisco de aceite, para de seguido incorporar o caldo de polo medido, deixar que ferva e tapar con papel de aluminio para meter no forno a 220 graus uns 18 minutos. Mentres, cortamos as luriñas para maniñar con sal, pementa, un chisco de aceite, xenxibre, chile en pó e reladura de limón, para logo saltear cun chisco de viño de Xerez. Por outra banda, batimos uns ovos coas febras de azafrán para pasalos uns segundos por un wok, incorporando o arroz xa feito por riba xunto co chourizo picado, un chisco de aceite de sésamo, salsa de soia e as luriñas, remexendo sen parar para empratar e comezar a papar. Ai, Dios mío querido, arroz asiático, pero no estache bo, e que... con chourizo e con luriñas, cun pouco de xenxibre, un pouco de allo, xa sabemos, e algo de soia para darlle eses toques exóticos. Pero o máis importante, un ovo ben rezumento, un arroz vaporizado feito no forno, e tes un arroz estilo asiático, pero do estache bo, que quita o sentido. Aburiño!